A ver, ¿qué farías, Xuxi? ¿Qué farías? Perro patada, o lún seguimos. Ay, nenos con problemas, pero non podes tomar xustiza pola man. Ah, xa, para que logo vayan dicindo por aí que é unha acusón, non? Vamos ter que collelo morto e botalo pa aí tamén. Vas meter que axudar que eu solo non podo, vale?